Na nosa empresa traballamos para dar vida ao movemento humano. Presentámosche o tecido muscular, a forza que impulsa cada xesto, cada latexo, cada paso. O tecido muscular é unha auténtica obra maestra da natureza, formado por células chamadas miocitos. Este divídese en 3 variedades. O tecido muscular esquelético é o máis abundante. Constitúe arredor do 40% do noso peso corporal. É voluntario, o que significa que ti podes decidir cando se move. Grazas a él podemos camiñar, correr, falar ou sorrir e ademais posúe fibras longas e estriadas, capaces de xerar unha forza incrible. O tecido muscular cardíaco atópase únicamente no corazón. É involuntario e latexa sen descanso durante toda a vida. As súas fibras tamén están estriadas, pero son máis curtas e están conectadas por discos intercalados. Pero istes permiten unha coordinación perfecta para que o corazón funcione como unha bomba constante. Por último, temos o tecido muscular liso. Este está presente nos órganos internos como o estómago, os intestinos ou os vasos sanguíneos. Non o controlamos de forma consciente, pero grazas a él podemos dixerir os alimentos, regular a presión arterial e manter os procesos vitais sen decatarnos. En resumo, cada tecido muscular ten unha misión diferente, pero todos se complementan para facer posible a vida en movemento. A súa función é fundamental. Permitir o movemento, manter a circulación do sangue e garantir o funcionamento interno do corpo. Sen el, a vida sería inmóvil. Na nosa empresa utilizamos células nai pluripotentes inducidas, que obtemos a partir de células comuns da pel ou do sangue, e estas reprogramámolas no noso laboratorio. Isto garante que non exista ningún conflicto ético, pois así evitamos o uso de embrións humanos. O resultado é un tecido muscular totalmente funcional, adaptable e sen riscos morais. O prezo de saída é de 59.999 euros por lote, que inclúe asesoramento especializado e garantía de calidade. É un investimento pensado para hospitais, investigación biomédica e terapias do futuro, porque a saúde e o movemento non teñen prezo. Tecido muscular, enerxía, forza e vida en cada célula.